grazas a vos, Bruno, ao Instituto de Estudos Millorans, por organizar este acto. Eu debo confesarvos que me sinto moderadamente incómodo, por tres razóns. A primeira é a compañía destes dous colegas, que non son somentes impresentables, son inaturables, son insoportables. Estar un día inteiro con eles é realmente unha tortura. A segunda é que eu estive en Gondomar hai pouco máis dun ano para falar destas materias, que non teño outro horizonte que o de repetirme o ano que ven. E a terceira é que este libro é un libro desequilibrado. Eu adoito dicer que son o teloneiro dos dous Antonios, que son as persoas que poden achegar os coñecementos interesantes. Explícome. Creo que cando alguén organiza un acto de presentación deste libro, normalmente o fai porque está inmerso e inserido nunha loita contra unha ou outra parafernalia. E os argumentos que permiten asumir esa loita son argumentos que desenvolven eles dous, non eu. De tal xeito que moitas veces afirmí que eu era a persoa prescindida neste trío. Isto aconsella, sen máis, que a miña intervención sexa, espero, breve. Que é a primeira observación que quero facervos ao abrigo de algo que anunciou xa a Bruno. Que é o que reza a perspectiva do decrecemento? En esencia, a perspectiva do decrecemento afirma que se vivemos nun planeta con recursos limitados, non parece que teña moito sentido que aspiremos a seguir crecendo ilimitadamente. Tanto máis canto que sobran os motivos para concluirmos que deixamos moi atrás as posibilidades medioambientais e de recursos que a Terra nos oferece. Pensade que, segundo unha avaliación, a pegada ecolóxica do Estado español é hoxe de 3,0. Que significa isto? Significa que para manter as actividades económicas hoxe existentes entre nós precisamos 3 veces o noso territorio. Como se mal resolve este problema? A través dunha presión inaudita desenvolvida sobre os direitos dos integrantes das xeracións vindeiras, sobre os de moitos dos habitantes dos países do sur e tamén, por certo, sobre os dos integrantes das demais especies coas que no papel compartillamos o planeta. Nesta orde de cousas, a perspectiva do decrecemento afirma que nos países ricos do norte opulento inexorablemente temos que reducir os niveis de producción e de consumo. Mas temos, ao mesmo tempo, que distribuir de maneira radicalmente igualitaria a riqueza. A perspectiva do decrecemento, porén, non se esgota nesta simples demanda. Reivindica a introducción de principios e de valores moi diferentes dos que hoxe aplicamos. Temos que recuperar a vida social, que foi esmorecendo na nosa obsesión pola produción, o consumo e a competitividade. Temos que apostar por formas de ocio creativo, entre as formas de ocio sempre vencelladas co diñeiro que nos ofrecen por toda parte. Temos que repartir o traballo, unha bella demanda sindical que infelizmente foi morrendo con o pasar do tempo. Temos que reducir as dimensións de moitas das infraestructuras productivas, administrativas e de transporte que hoxe empregamos. Temos que recuperar tamén a vida local, nun escenario de reaparición de fórmulas de democracia directa e de autoxestión. En fin, por deixar as cousas aí, temos que apostar pola sobriedade e pola sinxeleza voluntaria. Cabe o meu segundo comentario. Que me coñecedes sabedes que desde hai un tempo traballo no conceito de ecofascismo. Sempre digo o mesmo. Xa sei que o termo é moderadamente sorprendente. Estamos afeitos a concluir que o prefixo eco acompaña sempre realidades saudáveis ou, como pouco, realidades neutras. Debo lembrarvos, porén, que no Partido Alemán Nacionalsocialista, o partido de Hitler, operou un activo grupo de presión de carácter ecolóxico, que defendía o regreso ao mundo rural, que criticaba agremente
moitas das consecuencias negativas derivadas da urbanización e da industrialización, que postulaba, no seu caso, o desenvolvemento de prácticas de corte vegetariano, todo iso naturalmente ao servizo dunha raza escollida que debía estar en condicións de impor regras de xogo de obrigada satisfacción aos demais. Moitas veces recomendei, nos últimos anos, a leitura dun libro dun xornalista alemán chamado Karl Ameri. Na versión española, a obra intitúlase Auschwitz, o nome do campo de exterminio nazi na Polonia, comienza el siglo XXI, entre signos de interrogación. A tese principal que desenvolve Ameri nesas páxinas salienta que estaríamos moi erradas de concluirmos que as políticas que abrazaran os nazis alemáns 80 ou 90 anos atrás remeten a un momento histórico singularísimo, conxuntural e por iso felizmente irrepetible. Ameri exhórtanos, antes ben, a estudar polo miúdo esas políticas. Por qué? Porque ben poden reaparecer nos anos próximos non defendidas agora por ultramarxinais grupos neonazis, senón postuladas por algúns dos principais centros de poder político e económico, cada vez máis conscientes da escaseza xeral que se aviciña e cada vez máis firmemente decididos a preservaren eses recursos escasos nunhas poucas mans en virtude dun proxecto de darwinismo social militarizado de ecofascismo. Ben podedes intuir, en suma, que por trás desta proposta hai en lugar central unha discusión demográfica. No fundo está a idea de que no planeta sobra xente, de tal maneira que se trataría de marginalizar a quen sobran, isto xa o fan, e na versión máis extrema, literalmente de exterminar. Cal é a miña terceira observación? Alguén me dicía antes que esperaba escoitar nos nosos beizos argumentos que chamen a esperanza, argumentos, se así o queredes, optimistas. Cando eu teño que enfrentar a tarefa correspondente, adoito chamar a atención sobre dúas circunstancias que creo beben dun optimismo mesurado. A primeira remete a algo que pode acontecer nos países ricos do norte opulento e a segunda dá conta dunha realidade xa consistente en moitos recintos dos países do sur. Cal é o primeiro deses elementos? Creo que temos o direito e a obriga de preguntarnos que acontecerá entre nós nos países ricos cando os sinais anunciadores dun colapso xeral sexan aínda máis rotundos que os que xa temos diante dos ollos. Por que haberíamos de desbotar o horizonte de que unha parte significativa da populación nas nosas sociedades opte, en feito, por respostas de carácter colectivo asentadas no apoio mutuo solidario? E o faga non por razóns ideolóxicas, non por ter lido Bakunin ou Marx ou Kropotkin, senón por razóns estrictamente biolóxicas, por certificar que esas respostas son moito máis eficientes que as que se derivan do sálvese quen puder. Cando falo disto, o que me ven á cabeza son eses esquecidos grupos de apoio mutuo que xerminaron nos momentos iniciais dos confinamentos hai 6 anos. Sempre salientei que na maioría dos casos eses grupos non foran criados por activistas hiperconscientes de movimentos sociais críticos, foran configurados pola xente común, honestamente preocupada polos problemas que acosaban aos seus veciños ou veciñas. Neses grupos, por demais, había unha franca preeminencia de mulleres. Cando o que está no medio é a manutención da vida, as mulleres adoitan estar un paso por diante. O segundo elemento que justificaba un optimismo mesurado é o feito de que moitos escenarios dos países do sur perviven culturas precapitalistas que resisten como gato panza arriba fronte ás intromisións do capital. En determinados escenarios, esas culturas se fundiran con proxectos orgullosamente anticapitalistas.
Entendo eu por resgatar dous exemplos que tal aconteceu en Chiapas, no México, ao abrigo do zapatismo, enrollaba esa faixa de territorio maioritariamente poboada por curdos ao abrigo do que adoitan chamar o confederalismo democrático. Neses dous escenarios, en outros, agromaran economías autogestionario-cooperativas que receen da institución Estado, que rexeitan por igual o que significan o capitalismo liberal e o socialismo de cuartel, que colocaran as mulleres no miolo do proxecto de emancipación, que mostran unha teima singular en preservaren sabidurías ancestrais e que manifestan unha actitud de respeito estricto pola natureza e as súas regras. Pareceme que podíamos ben en ollarnos no espello destas xentes. Cuarta das miñas observacións. Moitas veces nos últimos anos afirmei que compre prestar atención a unha habilidade urxente do sistema que parecemos, o de conseguir que non fagamos as perguntas importantes. Sempre propongo o mesmo exemplo. O discurso dominante afirma que temos que buscar novas fontes de enerxía que nos permitan manter isto que alcanzamos e, no seu caso, acrecentado. Cal é a grande pregunta que consiguen que non fagamos? Realmente estamos interesadas en manter isto que hemos alcanzado ou, como sospeito, obteríamos francas vantaxes derivadas de prescindirnos de moitos dos elementos de irracionalidade característicos das nosas sociedades? Moitas veces afirmei tamén nos últimos anos que as forzas políticas emerxentes entre nós e algunhas das non tan emerxentes promoven discusións interesantes no que atinxe ao perfil do réxime no que estamos inseridas, mas infelizmente pouco ou nada nos din no que respeita a condición do sistema que está por trás dese réxime. En que estou a pensar cando falo do réxime? No bipartidismo, na corrupción, nos problemas en materia de división de poderes, na propia discusión española relativa á monarquía ou á república. En que estou a pensar en trocas cando falo do sistema? En tudo aquilo do que non falan os tertuliáns das radios e das televisións. No capitalismo, no traballo salariado, na mercadoría, na alienación, na explotación, na máisvalía, na sociedade patriarcal, nas guerras imperiais, na crise ecolóxica, no propio colapso. Sempre que enuncio este feixe de sustantivos, procuro recuperar un: máisvalía, plusvalía. Non estou a pensar agora nese imposto que compre pagar cando se verifica a compravenda dunha vivenda. Estou a pensar antes ben no conceito de plusvalía desenvolvido por Marx no primeiro libro do Capital, cando estuda como os empresarios explotan a man de obra e obtenen o beneficio. Hai media dúcia de anos correu polas redes sociais unha frase redonda que creo que daba no algo da cuestión. Con ironía decía: ti que estás tan inquedo, tan preocupado pola corrupción, xa verás como vas flipar o día en que te decates do que é a plusvalía. A corrupción é un fenómeno sistémico, inquedante, mas o da plusvalía remete a explotación cotidiana, os 365 días do ano de miles de millóns de seres humanos. Canto tempo asignamos a discutir sobre a corrupción e cuánto destinamos en trocas a plusvalía? Moito me temo que o panorama é literalmente desolado. Sempre que falo destas cousas, e termino, adoito recuperar unha pergunta inexcusable. Vamos conseguir esquivar o risco dun colapso xeral do sistema? Na miña intuición, subliño que falo dunha intuición, a resposta é non. O que está ao noso alcance é mitigar algunhas das consecuencias máis negativas dese colapso e adiar un bocadiño no tempo a súa manifestación. Debo confesarvos, fago sempre, que esta operación de adiar esa manifestación no tempo non termina de convencerme. O que me arrodea neste caso na cabeza
é o título, de novo, moderadamente humorístico, dun libro dun norteamericano chamado John Michael Greer. Nunha imaginable traducción para galego, ese título refería colapse agora que evite aglomeracións. A tese principal de Greer ben dizer: se inexorablemente vamos colapsar, non será o máis inteligente que comecemos a construir xa os trazos propios da sociedade poscolapsista, agora que as mudanzas climáticas aínda non fixeron sentir os seus efeitos máis negativos, agora que aínda contamos con materias primas en cantidades relativamente importantes, desde a lembranza de que a maioría dos colapsos registrados no pasado tiveron consecuencias saudáveis no que atinxe a desxerarquización, reruralización e a autonomía local, e desde a intuición, en fin, de novo a intuición de que o colapso pode borrar rapidamente moitos dos problemas que nos acosan no que atinxe a propiedade privada e a terra. Obrigado por terme escuchado.